8 anos dende a primeira convocatoria que voltei para Redondela e gustoume moito. Esta edición viñemos os 3 días, como repartindo, quedoume solamente sen ver un dos bloques, e o que me pasou en bastantes deles foi que me custou moito votar, porque me gustaban varios, e a todos lles atopaba cousas boas, entón a verdade é que gustaronme en xeral moitísimo as curtas. Oxe, por exemplo, había máis xente, había como máis bullicio, máis aplausos, non? Estaba como a xente como máis metida. Estuvo ben, e na inauguración tamén estive, tamén me gustou, sí. Eu vin sempre, pero todos os bloques non os vin nunca, a verdade, sí, pero sempre repetimos. E creo que cada vez están mellor. Vamos, sí, eu creo que sí, que máis calidade de cortametraxes é mellor. A min foi a primeira vez que veo a miña filla recollerme a miña casa e me trouxe a velo. É a primeira vez que eu estou aquí. Entonces me encantaron. Desde o principio ao final, bueno, unha me emocionou tanto que hasta me caiu a lágrima. Sí, sí, de verdad que sí.